Ter unha vida cultural é como a esencia casi dunha sociedade na que se viva ben. Son Sabela Mendoza, creadora e xestora cultural. Traballo no ámbito das artes escénicas e da danza contemporánea en particular. Traballo un pouco en todo o territorio da provincia, tamén en Galicia, de múltiples ámbitos. Eu traballo na creación, bailo, pero tamén traballo en programación. E actualmente estou como bastante centrada en un posto moi recente, o cargo de dirección artística da MITE Ribadavia, a Mostra Internacional de Teatro, que é un evento que me fai especial ilusión porque é un evento como moi significativo para as artes escénicas en Galicia. Veño acompañada cunha colega, con Gena Bamonde, na dirección artística, como primeiro equipo feminino que chega a este cargo de dirección, cousa que tamén nos fai especial ilusión. Para min, a cultura é un pouco todo. É aquilo a que me dedico, entendendo un pouco por iso como a parte que está máis vinculada a ese cadra a creación artística, a práctica artística ou experiencia artística. Cando imos a un museo, ou imos a un teatro, ou bailamos, ou lemos un libro, habitualmente como que asociamos eso de maneira moi directa, ¿no? Pero para min tamén é un pouco como a forma na que nos entendemos, como nos imaginamos, tanto individual como colectivamente, cales son un pouco as guías, os criterios polos que entendemos as dinámicas do día a día, como facemos a leitura do mundo onde vivimos. Todo eso que sostén a vida en común. Cando pensas en cultura, podes pensar a nivel abstracto, pero en realidade é algo que acontece nun territorio, que acontece nunha sociedade, algo que constitúe o noso sistema de ordenación simbólica. Incluso cando pensamos que non estamos disfrutando dunha vida cultural ou que estamos nun momento do día no que non hai cultura, eu considero que non é así. Ter unha vida cultural rica alimenta o pensamento crítico, axúdanos un poquinho a pensar quen somos e quen queremos ser, a ollar as cousas facéndonos preguntas. A cultura ten que ser algo que realmente este no centro das vidas, non nese tempo que nos sobra despois de traballar ou despois de facer outras tantas cousas productivas. Ao final, a día de hoxe é casi revolucionario. Colocar justamente isto, algo que non ten por que ser productivo, no centro da vida que compartimos, da vida en común. Tamén nos ubica moito no tempo presente, particularmente no meu ámbito na danza, ao final é o que máis traballamos, estar no momento, compartir un momento entre quen baila e quen mira, é unha forma de intensificación casi da vida. Nun momento no que vivimos como moi tamén fragmentados, artes escénicas a esa convención que é o encontro nun momento, nun lugar para compartir unha experiencia de beleza, sí, pero tamén un acto un pouco de pensamento. Sempre digo que o escenario, se algo trae a contemporaneidade tamén é que é un lugar de pensamento, non? De pensamento colectivo.